Sí, Lola, acabamos de chegar agora mesmo a Compostela e dirixímonos a Martín Pinario, onde esta muller... Estou atacada, pero mantendo a calma. Moi ben, nos vai presentar a súa exposición Camiño. Bueno, faltanos aquí darnos os últimos retoques, querido José, aí vai, o amo de todo, que está en todo. Sí, o culpable de todo isto, que me meteu nestas danzas. Pero bueno, ahora contenta. Contenta. Bueno, estamos empezando a abrirnos camiño, como ti nos tras ata aquí. Agora, antes de que chegue todo o mundo, que é este camiño para ti, Lola? Mira, é un camiño de que empezou fai 5 anos e que por fin chega onde quería eu que chegara, a Santiago. Moi ben. Entón, tuvo varias etapas, como vedes, ben sabedes. Isto empezou, pois, xa o contei, en Ourense, vendo o Pórtico do Paraíso, e aí empezou a miña admiración pola obra do mestre Mateo. Eu quixen facer algo, desde a miña humildade, que representara a súa obra. Entón, foi o que a idea de empezar pintando Santiago, pinten os evangelistas, músicos trompeteiros, os anciáns do Pórtico da Gloria. Entón pensei, como aquí había música, tiña que haber festa e alegría. Entón pensei en meter o que a min máis me gusta, que son personajes da cultura galega. Entonces fixen gaiteiros, gaiteiras, pandereteiras. Desta vez trouxen unha pulpeira. Témolo todo! E trouxen uns cuadros que son da etapa máis dura, que foi xusto cando acabei os tratamentos de quimio. Sí, cariño. É un cuadro duro, xa aviso, pero ten moito significado, moito cariño para min. Entonces tiña que traelo porque dixe, ten que ir a ver o posto e vamos todos en camiño. Isto é o camiño. E fixémolo polo camiño de inverno, porque ven desde o barco. Que eu xa dixen que non empezou no barco, empezou en Millarouso hasta Santiago. E aquí estamos. Ata as flores, mira, buscan aí as plantas un sitio entre as pedras para florecer. Este noso camiño compostelano, que ganas tiña xa de estar en Compostela, eu tamén. E nos están, hai unha gaita por aí tocando que nos está tocando a vez que vamos camiñando. Sí, acabamos de sentir e digo, isto é pura maxia. Sí, non se pode pedir máis. Estou a, non sei, 100 metros do Santiago Apóstol, que o día que cheguei, senteime aí e non pude enca emoción, porque cheguei. Chegaches. Chegaches como chegaches despois de moitas probas, de moito problema, moita dúbida, moita historia, pero aquí xa, aquí estás, miña queridiña, aquí estás, Vamos a colgar el cuadro. Aquí estamos. Pois, imos empezar. Dime. Millarouso hasta Santiago. Os dous irmáns maravillosos, ai, que bonito. Viva esta artista, que precioso. Bueno, pois por aquí, entrando xa, todo un honor para esta artista, rodeada da súa xente, e a todos os que vides por Santiago estes días, non deixedes de ver esta exposición aquí en Martín Pinario para disfrutar ademais de todo este claustro maravilloso, cheo de verde e de fermosura. Arte, maxia e amor. Moito amor. Imos á exposición de Lola do Porto. Falamos baixinho por se nos escoita. Soy Mari Carmen Furelos, la directora de la Hospedería de San Martín Pinario. No conocía a Lola, la conocí aquí. Vino a ver si podía tener aquí la exposición de sus cuadros, dijimos que sí, vio la sala y demás. No me podía imaginar el resultado de la exposición, ni cómo era el contenido de su obra, ni la profundidad de su obra, el motivo, el tema, bueno... Todo. Creo que nos teníamos que haber esforzado incluso más para que resultara mejor. El acto ha sido un éxito. Ha salido todo muy bien. Pero no lo imaginábamos tan bien. Y ahora espero que venga muchísima gente y espero además
intentar que venga, y seguro que en este mes va a venir un número muy importante de personas, tanto españolas, gallegas, como de otros países. Ya hoy en la exposición hubo bastante gente de Alemania, de Irlanda, de Francia, y realmente todos me dijeron muy bien, Fenomenal. y espero que algunos de estos cuadros poder tenerlos en la hospedería y que realmente sean, bueno, que hagan historia también. Muchísimas gracias y enhorabuena, Mari Carmen, gracias por todo. Bueno, lo hubiera... Es maravilloso acompañar el camino de Santiago, el camino del románico gallego, el románico del maestro Mateo a través del Tetramorfos. Aquí tenemos dos evangelistas, estaría Juan con el águila, que es su símbolo, Juan Evangelista y el águila, porque Juan recoge en los evangelios el pensamiento y el pensamiento vuela, y las aves son el grupo animalístico más representado en la obra de Lola do Porto. Y vemos las evoluciones, la evolución de las aves, también de sus miradas, que pasan de ser iracundas a ser dulces, a estar dignificadas, a tener ese protagonismo extraordinario en la obra, que conviven perfectamente con otros estados de ánimo, porque yo creo que los maniquíes, que en este caso ya no es un maniquí, tampoco es una marioneta, es San Mateo. San Mateo es el hombre con su corazón, el hombre con su fragilidad, que en el caso de Lola traslada esa fragilidad se vuelve fuerte. En Curioso. realidad, es como una sanación, un proceso de sanación, de despegue, las alas del águila que vuela alto, como está volando Lola, y el hombre con sus caminos, con su corazón, con su pensamiento, y esas marionetas que nos llenan de alegría, de pasión, no en este caso las marionetas, sino que son el inicio de un camino que en esta hospedería se cierra, San Martín el Pinario, y que vemos también una evolución de una pintura más plana, con una iconografía muy personal, que es probablemente la propia caligrafía de Lola la que le haga, un artista muy personal, esa combinación de miradas, de grupos humanos, de estados psicológicos quizá, sí, ¿no? Porque sí, nos traslada un montón de sensaciones, emociones tan humanas, que no son marionetas, sino que están profundamente humanizadas. En el caso del maestro Mateo, con ese campus estelae, que este es se el lo maestro rodea. Mateo, Este es el maestro fíjate, Mateo calvo, con él, es que es claro, tremenda. sí, esa iconografía. Pero vemos un cambio desde la pintura más plana, sí, a una pintura con muchísima materia, con más gestualidad, que también va eliminando datos que nos sobran, con el máximo protagonismo de la imagen, esas presencias hieráticas que remiten al románico, esa distorsión, esa cromática que también remite a Antón Pulido, sí, ese expresionismo, los ángeles del Pórtico de la Gloria, ese románico, esa presencia del folclore, de la cultura tradicional, que es de la que es tan buena embajadora Lola, sin duda. Como quedou este acto da nosa Lola, Vieito? Dío ti! Eu penso que quedou magnífico, nun lugar extraordinario, cheo de historia, sí, de saber, e Lola eu penso que é capaz de inventar e de crear, que iso é moi importante, e de fer realidade o que non existiu. Hai cousas que nunca existiron, iso está lá na túa porta. na miña porta, hai Home. cousas que nunca existiron e poden ser verdade. Esta pintura non existiu, pero é verdade e representa o noso inconsciente e anos, centos de anos na capital nosa de Galicia, que está chea de sabiduría, e isto é unha maravilla poder acompañar a esta persona que é unha gran creadora e unha gran creou un entorno onde hai un entorno onde nos recorda a historia miles de anos, centos de anos nesta cidade capital da cristiandade e dos grandes camiños, os camiños de Santiago, que tamén pasan por Padroso, a miña patria máis profunda. Sempre volvendo aí. Isto que non se ve tamén é verdade. É que Padroso é a miña primeira universidade onde botei os 12 primeiros anos, é onde teño as raíces,
onde vou a regar e onde regreso permanentemente. Eu non vou para os regreso a Ilo Tempore, cando eu tiña poucos anos e logo entrei na segunda universidade que é para min o Seminario de Ourense. Moi ben, pois veña, un bico ao Carballo de Padroso. Moitas gracias. Antón Pulido, artista de referencia e mentor da protagonista de hoxe. Bueno, botouche flores, Antón? Eu son un gran admirador de Lola desde o comezo da súa pintura. Sí. Animeina moitísimo porque, claro, a pintura de Lola non podía quedar aí no armario. Sí. Tiña que salir do armario para ser coñecida por todos. Sí. Por o seu dibuixo, polo seu color, pola súa forma, polo seu mensaxe e sobre todo pola súa pasión por pintar. Ela é unha muller que ten que sobresaír moito na súa pintura, sobre todo por iso, porque o mesmo que tiña Frida Kahlo, que esa pasión por pintar, por grandes mulleres que se dedicaron a pintura por Lola, pásalle unha cousa, non só porque coinciden mesmo en enfermedades, sino porque eso moitas veces axúdalle a facer un tipo de pintura diferente, un tipo de pintura que les axuda a elas mesmas. Terapéutica un pouco. Terapéutica e psicolóxica. É psicolóxica. Moitísimos parabéns. Pois agradecemos moito as túas palabras a esta artista que sei que lle quedan moi dentro do corazón. Moitísimos anos para pintar. Sí, señor. Para pintar moi ben. Moitísimas gracias, mestre. A ti, a ti. Señor Santalices, a nosa Lola do Porto, tan real e tan espiritual a vez, non? Sí, e ademais no sitio adecuado, como é esta San Martín Pinario, porque o conteñido dos seus cuadros ten un claro espírito que en torno ao Maestro Mateo, en torno ao camiño, e ela sabe moi ben que os camiños son longos e que os camiños ten dificultades, e a través da súa pintura nos transmite unhos mensaxes de ánimo, de superación de adversidades. Eu creo que foi un acerto que conqueríamos esta exposición aquí en Santiago e que disfruten moita xente. Eu creo que eso vai ser unha alegría para todos. Facía vostede referencia a un día de ourensanía en Santiago, non? Total, desde a mañá hasta a noite, desde o legado de meu tío avó que se doou ao Museo do Pobo Galego, López Barxas que presenta un libro sobre Castelao, e rematamos o día con Lola do Porto e con esta magnífica exposición. Bueno, gustoulle o himno, señor Santal? Magnífico, Moito. Perfecto. Témolo que saber todos, Pois veña, aí o levamos. Eu xa levo a chuleta. Moi ben, moitísimas gracias, presidente. Gracias. Señor Arzobispo de Santiago, ourensano, maravilloso. Bueno, fala vostede que dá gusto escoitalo. Que diríamos desta exposición de Lola? Bueno, eu diría primeiro para min a sorpresa de descubrir a Lola. Non a coñecía, pero descubrir a Lola a través da súa pintura, da súa trayectoria, ese camiño persoal, vital, un camiño que coñeceu a ferida e a fragilidade, que penso que das experiencias humanas máis auténticas e que máis nos humaniza. E o feito de compartir a través da pintura, que non é doado, expresar en rasgos a través do pincel o que sintes, o que vives, a forza, a vitalidade, a fragilidade que che resta forza, pero sigues a pintar. É admirable. Eu creo que a grandeza do arte é precisamente que fala e fainos falar a todos. Por tanto, para min foi unha gran sorpresa e ainda máis acollela aquí hoxe neste fermoso salón de San Martiño Pinario, encantado de acoller a Lola e a súa pintura. Botalle má bendición ao himno, señor Arzobispo. O himno bendecido está porque fala das nosas letras galegas, fala en galego, e polo tanto é un himno que está xa bendecido por esa... Eu penso que somos unha terra bendecida, os galegos, somos galegos e galegas, somos unha terra bendecida e polo tanto agarimada. A mí, unha das expresións que máis me gusta, por tanto, que o Señor agarime tamén o teu himno. Moitísimas grazas, de corazón. Moitas grazas. Grazas. As portas todas e botan as vaguas fora para voar co malvís. Se hace a sombra no cubil e a luz desprende sonora a voz que clama na aurora o brillo da aura de abril.
soñan como sereas no mar, no miño e no sil, e aroman en fortes veas que arbonan no pais da terra como auga no xardín. Galicia de norte a sur, ai, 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 viño que arde nun candil, amor amamo a vela, druide, druidesa, castros, carballos, cedras, lúa, sol por estrelas, brilla o arco da bella. Para ti, Lola. Quero dar as gracias a Marina Sánchez e aos de nós, a xente de redor, porque pedín isto e cumpríronmo. E dixeron que mellor broche que esta neniña que está aquí ao meu que uníronos unhos fíos ali na sala de Sargadelos e 4 anos despois Oito, Lola. perdón, o tempo pasa moi rápido. 8 despois volvémonos ver. Sí. Chamalle Gracias, los Marina. fíos invisibles do amor. Eses mesmos. Gracias a todos. Gracias. Precioso. Quedou precioso, mira, de país, Lola. Todo un éxito.